Salomé Peña abandona a primeira liña da política municipal. La que fora rexedora de Ribadumia anuncia que non se presentará como candidata á alcaldía. Asegura que se trata dunha decisión persoal porque, segundo di, son tempos de relevos. Que tal, saúdos? Polo de agora descoñécese quen será o candidato do PP en Ribadumia, aínda que no partido din que se vai a anunciar en breve. En menos dun minuto ampliamos. Antes imos cos titulares. Carril mantén o seu non ao plan de xestión de rañeiros da ría nas zonas de libre marisqueo, pero o patrón maior carrilexo, a ría é demasiado grande para que exista un único xestor. A confraría de Ribeira demanda a Xunta a reordenación dos pantaláns da terceira lista. Piden tamén medidas para incrementar a seguridade no porto. Cambados lanza un plan estratégico de enoturismo para os vindeiros 4 anos composto de 12 actuacións, entre eles encher de contido o Museo do Viño e dar pulo á Festa do Albariño de Inverno. O goberno de Rianxo levará a pleno este mes o prego de condicións para a compra do Pazo de Rianxiño. O inmoble albergará o centro de día. O Noia Portus Apostoli afronta este sábado un partido vital para a permanencia. Recibirá ás 6:15 da tarde no pabillón municipal o Colo-Colo de Zaragoza, un rival directo. Arrancamos en Ribadumia. Salomé Peña abandona a primeira liña da política municipal. A líder popular ribadumiense tomou esta decisión despois de 20 anos no consistorio. Visiblemente emocionada, a que fora alcaldesa asegurou que marcha satisfeita do traballo realizado. A exalcaldesa de Ribadumia, Salomé Peña, anunciou que non se presentará como cabeza de lista ás eleccións municipais deste 2019. Peña mostrouse visiblemente emocionada tras esta revelación que chega, segundo dixo, despois de meditalo moito. Foi difícil, non foi fácil, a verdad, pero estou segurísima de que foi a máis acertada. E un pouco, pois, quero anunciar que nesta legislatura pois concluye a miña etapa en primeira liña da política municipal. Aos seus 44 anos, Salomé Peña leva uns 20 anos dedicada á política local e máis de 3 mandatos como alcaldesa ás súas costas, converténdose nos seus inicios na alcaldesa máis nova da provincia con tan só 27 anos. Un importante esforzo persoal polo que agradeceu o apoio da súa familia, pero do que se considera satisfeita. As miñas fillas, o meu home, perdín a infancia das miñas fillas, pero valeu a pena. Eu creo que elas sabrán algún día pois agradecerme e perdonarme. Teño que dicir que me vou pois moi satisfeita por todo o que dediquei a Ribadumia, por todo o que me impliquei, por todo o que me esforcei, por todo o que traballei e todo o que conseguín ao final pois para os veciños e para o concello. Peña recoñeceu que os seus comezos foron complicados ao ser muller e tamén a súa inexperiencia. Se agora mesmo avanzamos en temas de igualdade, que ainda todavía queda moito por conseguir, vos imaginádemos fai 19 anos atrás, cando eu pois asumía esa responsabilidade, unha muller xoven, naquele momento era a alcaldesa máis xoven da provincia de Pontevedra e quizáis de todo Galicia e sin experiencia. A pesar deste anuncio, Salomé Peña esgotará o mandato como voceira do PP en Ribadumia e ofreceu o seu apoio para seguir traballando, segundo dixo, polo seu concello. Ademais, manifestou a súa tristeza, tal e como afirmou, pola situación de goberno que a seu xuizo vive a vila e afirmou que Ribadumia queda en mans dun tripartito con un único obxectivo de desbancar ao PP e con ansias de poder. A confraría de Carril mantén o seu non ao plan de xestión de rañeiros nas zonas de libre marisqueo. O patrón maior da entidade carrilexa asegura que os responsables desta situación son a conselleira do Mar e, por extensión, o presidente da Xunta por aprobar a xestión da Asociación de Rañeiros nas zonas de libre marisqueo. Para Villanueva, a ría é demasiado grande para que exista un único xestor. A confraría de Carril posicionase en contra da xestión do libre marisqueo mediante a Asociación de Rañeiros, unha oposición que José Luis Villanueva, patrón maior de Carril, xustifica, entre outros aspectos, no custe de xestionar a ría. Non poden facer 6 cofradías, elas chegarnos a unha reunión donde xa teñen unha asociación feita con os seus dirixentes e que os demais comulguemos con pedras de muiño. Non o vamos a facer. E Carril se opón total e absolutamente, vai defender hasta as últimas consecuencias o que é o seu
territorio, o seu ámbito territorial. Para Villanueva, os responsables desta situación de desentendemento na xestión do libre marisqueo é a Xunta de Galicia e, máis concretamente, a Conselleira do Mar. Me imagino que, claro, non podemos culpar a conselleira de todo, pero sí é responsable do que pasa na súa consellería. Eso é así. Non informou debidamente. Interpreta mal o que presentamos. E agora temos que andar facendo alegacións, gastando diñeiro para facer e aclarar o que a Consellería quere interpretar mal. E as cousas non se interpretan, se leen, e o que di, dio, e o que non di, non di. O patrón Carrilexo mantén que a Asociación de Rañeiros non lle gusta, alegando diferentes motivos. Non é o de Rianxo, non é Miguel, a presidenta, eu quero recordar, e a día de hoxe é así, é María José Vales. Non acabo de comprender por que ese ocultismo. Ela é a presidenta, a sede está en Rianxo e están sendo dirixidos por unha persoa allea ao sector. A mí ese tipo de maniobras non me gusta. En todo caso, a xestión dos bancos marisqueiros está nestes momentos en mans da Asociación de Rañeiros. Por tanto, Carril ten a posibilidade de unirse ás condicións que figuran no plan do colectivo, tanto aquelas de índole económica como aquelas fundamentalmente prácticas. De feito, é a única forma para poder mariscar legalmente e amparado pola norma nestas zonas de Cabío, dos Lombos ou o Boído. A Asociación de Rañeiros solicitou unha reunión coa conselleira para tratar o asunto de aqueles pósitos que non queren unirse ao seu plan de xestión, pese a estar avalado pola Administración Autonómica. Polo de agora, non hai data nin hora para este encontro. O descontento dos traballadores do mar en Carril vai máis aló da xestión do libre marisqueo. Onte xa lles contábamos aquí nas novas a aparición de varias pintadas na lonxa carrilexa. Nas paredes unha clara mensaxe para Portos de Galicia. Os parquistas, mariscadores e veleiros levan anos esperando por unha ordenación que, segundo reza a mensaxe, debería producirse de maneira inminente. Nós estamos, vamos a ver, este incidente foi algo puntual de unha persona que está moi cabreada con anterioridade. Xa houve algúns que se foron a cerrar ali a Portos, porque o problema era o mesmo, pero que cada vez é igual. Ahora nos teñen sumidos a nos en un problema, en un proxecto do dragado e ordenación do Porto, e que están ca caracterización desde, pero hai anos e anos. Eu non animo a nadie, desde logo, ao enfado, porque desde o enfado, pois, as cousas acaloradas, pois, se solventan mal, tenden a solventarse mal. Pero é que a Consellería ten que ser consciente de que xa está ben, porque Portos depende da Consellería, e xa digo, aínda que a Conselleira non sea culpable, si é responsable, e por extensión o presidente da Xunta. Entonces, aquí hai que facer funcionar isto, e alguén se ten que mollar. Para Villanueva, a xente está farta. Como o resto de veciños, descubriu as pintadas ao amencer do mércores e sinala que a situación, segundo as súas propias palabras, é terceiromundista, algo que, segundo afirma, non colle na cabeza de ninguén, dada a importancia do porto de Carril, do que Villanueva asegura é un dos máis importantes da ría. Esta non é a primeira vez que os usuarios do porto de Carril fan visible o seu malestar a Portos. No 2015 foran dos mariscadores os que se pecharon as instalacións da Administración Portuaria en Pontevedra para denunciar que non tiñan onde amarrar a súa lancha. Na actualidade hai uns 50 amarres para unhas 200 embarcacións. O patrón maior admite que en moitas ocasións tratou de solucionar o problema con Portos, pero que aqueles encontros non valeron para nada. A reordenación do porto e o incremento da seguridade son as principais demandas que lle trasladou o patrón maior de Ribeira ao presidente da Xunta. Durante a reunión a que tamén asistiu o patrón de Aguiño, os representantes do sector incidiron na importancia de reforzar a vixilancia para evitar roubos e actos vandálicos nas instalacións portuarias. A Confraría de Ribeira leva tempo demandando a reordenación portuaria que permita dotar a darse na interior de pantaláns para a terceira lista. Do mesmo xeito, dende a construción da nova lonxa, solicitan que se habilite un pantalán de descarga nas súas inmediacións. A reordenación de novos pantaláns que temos que meter para a terceira lista, para un pantalán tamén para o tema da descarga do peixe, que xa vamos levar un ano e medio ca lonja aberta, estamos sin pantalán, sin forma de nin outro modo de descarga, non? Cando está a marea na baixa, pasámoslo moi mal, temos que subir arriba dos puentes para descargar o peixe e non é viable. Ademais destas demandas, o patrón maior trasladoulle ao presidente da Xunta a necesidade de incrementar as medidas de vixilancia no porto para evitar os frecuentes roubos e actos vandálicos que se veñen rexistrando nos últimos meses. Dende o sector consideran que as cámaras de videovixilancia non son suficientes, polo que apostan por contar cunha quenda nocturna de vixilantes. Despois teremos que buscar unha forma de non sei como, aínda buscamos 1000 voltas, porque vemos que as cámaras non son efectivas, aínda que axudan,
pero non intimidan, a xente tapa a cabeza de calquera forma, unha casadora mismo, calquera cousa, non é capaz de distinguir, non? Entón, vemos máis efectivos que si falamos foi de ser operativo como antes, como tiñan os guardamuelles, que había dous de noite, unha parexa de noite, que se dedicaban a recorrer todo o puerto, e cando vían unha cousa que non estaba ben, ou que vían eles que habían a facer un acto vandálico, pois chamaban a atención e botaban fora do puerto, non? Estamos vendo que agora mesmo estamos vigilando nós, cando collemos a persona, porque é xente que estamos identificando, e identifícase ben, calquera persona sabe quen son, os que están roubando envases, os que están roubando marisco, os que están prendendo lume ás nasas, desmarrando os barcos. Últimamente aparecen os barcos no medio da Bárcena, barcos grandes, que se cada haber un pouquiño de vento, pois facería unha catástrofe, porque causaría moitísimos destrozos, non, a outras embarcacións. Máis cousas, iniciativa Cidadá de Boiro incide nas presuntas irregularidades que se están a cometer na adxudicación de obras a nivel municipal. Responsabilizan a Xustiza de non actuar con firmeza ante as denuncias presentadas pola oposición. A denuncia presentada hai un ano polo voceiro de Iniciativa Cidadá de Boiro, Manuel Velo, en contra do alcalde por presunta malversación segue o seu curso. O rexedor boirense ven de presentar a documentación requirida polo xulgado. Sen embargo, Velo acusou de tentar ralentizar o proceso con informes que non teñen nada que ver cos motivos da denuncia. Non só o alcalde de Boiro, como está facendo irregularidades, adjudicando obras a dedo, sin control, informanlle desfavorablemente o interventor de que é ilegal, el sigue igual, entonces non fixo caso, entonces tuvemos que denunciálo. Denunciámoslo e agora o que está tratando de cercenar todo para que non vai adiante, que mandou un paquete grandísimo que non ten nada que ver co pedido para liar aos xulgados, cercenar. Insiste Velo na existencia de presuntas irregularidades na adxudicación de obras que non contaban con informes favorables de intervención. O alcalde de Boiro está con corrupción, tal como está facendo as cousas, podes afirmar que é oscurantismo e é corrupción, porque está adjudicando obras sin procedimento legal, está pagando, levantando os reparos do interventor sin procedimento legal. É ilegal o que está facendo. Por esta razón exixe unha maior firmeza na actuación por parte da Xustiza. Un veciño de Meaño denuncia unha presunta estafa na venda de vehículos usados. O home denunciou os feitos na comisaría da Garda Civil de Sanxenxo. Segundo explicou, comprar a través de internet un vehículo antigo. Despois de pagar 2.600 euros non volveu ter noticias dese coche. A Garda Civil comprobou que o propietario do vehículo non era o que se indicaba no anuncio, senón que se trataba dun veciño de Vigo que anos atrás entregara ese coche a un concesionario de compravenda onde o puido adquirir a persoa que agora o vendía por internet. Este foi o detonante da denominada Operación Tarilonte. Polo de agora hai en marcha unha investigación centrada nun home veciño de Madrid que se enfronta a unha acusación de estafa. Esta persoa conta cun amplo historial delictivo relacionado coa venda de vehículos ou pezas. Cambados fixa a súa folla de ruta en materia de enoturismo. O concelleiro responsable da área presentou esta mañá un plan estratéxico para os vindeiros 4 anos composto de 12 eidos de actuación. Entre eles, José Ramón Abal priorizou 2, encher de contido o Museo do Viño e dar pulo á Festa do Albariño de Inverno. Cambados quere seguir apostando pola forza do seu sector enoturístico. Para aproveitar e consolidar os logros dos últimos 4 anos, José Ramón Abal deu forma a un plan estratéxico de enoturismo. Por onde debemos continuar, cales deben ser as líneas de traballo en estes próximos meses, en estes próximos anos, e este documento que é un plan, é unha estrategia, un plan estratégico é importantísimo para garantizar que Cambados siga ocupando esa posición privilexiada de liderazgo do enoturismo a nivel mundial. O documento está formado por 12 puntos e recolle como un dos obxectivos prioritarios dotar a vila dun evento potente no inverno. Isto pasaría por potenciar a recentemente creada Festa do Albariño de Inverno, que duraría unha fin de semana e celebraríase na Ponte da Constitución no mes de decembro. Pois nos próximos anos intentar conseguir que nesa fin de semana, porque xa falamos de que ese evento non se faga só un día, senón toda a fin de semana, de venres a domingo, intentar pois que pasen en torno a 20.000 personas. A promoción desta festa comezaría xa no mes de agosto, aproveitando o tirón da Festa do Albariño. Para esta importante cita, a proposta de José Ramón Abal pasa por crear unha comisión de organización ou de seguimento que dé a voz a todos os actores implicados. Todo o sector, hostelería, comercio local, todas as administracións públicas e, evidentemente, todos os partidos políticos.
Isto digo que é importante, porque ahora a proyección que ten a festa é internacional, e contar coas suxerencias e coas aportacións de todos tamén é fundamental. Outra das accións claves fixa a atención no Museo do Viño. O edil recoñece que as instalacións están infrautilizadas, por iso aposta pola súa reformulación, actualizando as exposicións e dotando de máis persoal. Tamén propón abrilo o sector. O Museo do Viño debe ser ese espacio común para as adegas, para as asociacións de viticultores, asociacións de adegueiros, para levar a cabo aí actividades, eventos. Manter o enovouse a festa da vendima, estreitar os hermanamentos con Cigales e a Bretaña francesa, seguir celebrando o Día Europeo do Enoturismo e incrementar a promoción internacional da oferta enoturística cambadesa son outros dos deberes que se pon a Concellería neste plan. A empresa xudicataria das obras de construción do novo inmoble para o Museo do Mar de Noia reiniciaba hai uns días os traballos despois dun período longo de inactividade a consecuencia da paralización ditada por Patrimonio, ao toparse nas escavacións parte da antiga muralla medieval que rodeaba a vila. O executivo do Noiés confía en que a actuación cun orzamento que supera os 564.000 euros poida estar rematada xa este verán. As obras de remodelación e ampliación do Museo do Mar de Noia están financiadas grazas a un acordo entre tres administracións, a Xunta, a través do GALP Costa Sostible, a Deputación da Coruña e o propio Concello. O Goberno de Rianxo levará a pleno antes de que remate este mes o prego de condicións para a compra do Pazo de Rianxiño. Preténdese así facer efectivo o compromiso de adquisición do inmoble que albergará o futuro centro de día. O Executivo rianxeiro está a concluir os traballos de redacción do prego de condicións para a compra do Pazo de Rianxiño. O obxectivo é poder leválo a pleno antes de que remate o mes, ratificando así o compromiso de adquisición do inmoble mediante a solicitude dun crédito para o seu pago con carácter plurianual. É un prego que ten que ir a pleno, por canto estamos falando dunha cantidade importante e un compromiso plurianual de pago que é necesario levar a pleno para a súa aprobación. Nos últimos tempos presidiu sempre o consenso, a compra é algo que é estratégico para o Concello, estamos de acordo todos os grupos políticos e chega o momento, estamos xa digamos no momento final onde ese compromiso de adquisición hai que facelo efectivo. Rematábanos en xuño, tiñamos dous pequenos momentos entre abril e xuño para pagalo, non queremos chegar a tanto, queremos que canto antes se proceda ao pago e a adquisición xa para, como ben patrimonial do Pazo de Rianxiño para albergar ese centro de día que queremos lanzar ali. Paralelamente, o Concello xa iniciou o estudo sobre a acomodación dos espazos e as distintas posibilidades que ofrece o Pazo, que ademais de centro de día, podería albergar outros servizos. Está tamén traballando un arquitecto na acomodación dos espazos, vendo as diferentes posibilidades que pode ter o Pazo de Rianxiño. En principio, o centro de día estamos buscando a ver se pode asumir algún outro servizo tamén social ou municipal, mas evidentemente o Pazo ten como destino o centro de día e pretendemos que sexa un ben patrimonial daqui a pouco. O proxecto conta cun amplo consenso entre todos os grupos da corporación, polo que o Goberno confía en materializar a compra do Pazo o antes posible. E o Concello de Sanxenxo está a repoboar o parque de Punta Vicaña. A actuación contempla a plantación de case 80 exemplares despois de que os vellos tiveran que ser talados. Pois eu creo que sí, e se fixemos algo tamén en Baltar, non? Eu creo que sí, que este é un espacio, como dicía, de 2 hectáreas, que é un espacio que disfruta moitísima xente del, e hai que telo, pois, cuidado, bonito, e con isto, pois, digamos, que as persoas van a poder disfrutar dun espacio que estaba, pois, digamos, inseguro, non? E esperemos que non haixa neste parque nunca ninguna cousa, ninguna desgracia, porque é verdad que ainda hai pinos, e eu recomendo que debaixo dos pinos que teñen piñas e que tal, que a xente que non se poña aí parada, porque, oye, pois pode caer unha piña, pode facer daño a unha persona na cabeza. As árbores que tiveron que ser taladas representaban un risco para a seguridade dos usuarios deste espectacular parque sanxenxino. A variedade das especies plantadas conseguirán facer deste espazo de unhas 2 hectáreas de superficie un parque colorido durante as diferentes estacións do ano, con especial mención ao outono. Sinalar a influencia do bosque atlántico con carballos, castaños e acibros combinados con especies mediterráneas como a sobreira ou a ciñeira. Estamos de novo en Cambados. As mulleres do mar teñen dende hoxe a súa particular homenaxe no Salón de Plenos da Vila do Albariño. O Concello acolle unha exposición promovida pola Deputación de Pontevedra que busca dar visibilidade ao papel feminino neste eido.
Achegas das mulleres á sustentabilidade do mar é o título que leva a exposición que percorre o vencello feminino co sector marítimo, unha mostra composta por vídeos e fotografías que recollen os diferentes roles da muller neste mundo. Na exposición reprodúcense fotografías, algunhas delas inéditas, desde 1914 ata 2017, que foi a data, novembro de 2017, que foi a data de inauguración da exposición. E que vemos que se ve nela? Pois nela vense, basicamente, mulleres das vilas mariñeiras, mulleres fortes, mulleres que se dedicaron desde o comezo dos tempos ao marisqueo, redeiras, mulleres traballadoras da conserva. Ademais dos papéis tradicionais que se asocian coas mulleres, a exposición tamén reflicte a función que xogan no eido da investigación. Faino a través das figuras de dúas científicas, Ángeles Alvariño e Aida Fernández. Era moi importante a labor e a figura da muller, non? Pero non só polo que, máis coñecemos, mariscadoras, redeiras, pero as que venden o pescado, non? Pero senón, como ben decía ahora Marilíes, as investigadoras, non? Que volvemos ao mesmo. Parece que só son investigadores e que non hai investigadoras. Pois sí hai investigadoras de gran renombre e que por eso queremos, dende a Deputación, pois tamén darlles o seu lugar, non? Moitas das imaxes que compoñen a mostra son inéditas e buscan reivindicar o papel das mulleres no mar. Tamén promover a igualdade e a acción positiva entre os futuros profesionais e científicos. Esperamos que moita xente se achegue a vela porque sei que realmente cando se fan exposicións deste tipo en Cambados a xente ten curiosidade por ver un pouco tamén por descubrir cal era o papel da muller, non solamente a día de hoxe que sí que o vemos, senón tamén antes cal era o papel da muller. A mostra pode visitarse ata o día 6 de febreiro no Salón de Plenos de Cambados, de luns a venres e de 9 da mañá a 2 da tarde. A Fiscalía pide 2 anos de cadea pro presidente do Arosa, Manuel Abalo, polo accidente de Manuel Bello, coñecido como Pepe Utilleiro no 2015. O me quedou da cuberta do campo de fútbol da Lomba. O Ministerio Público considera probado que o traballador subiu a ese tellado para cumprir unha tarefa encomendada polo presidente do club, recoller balóns, o aronqueu a baleiro o romperse un oralita. 3 colexios de Ribeira beneficiaránse da liña de axudas para centros educativos concertados destinadas á atención de alumnos con necesidades especiais. Os beneficiarios cun importe total de 6.000 euros serán o Colexio Ballón de Ribeira, a Milagrosa de Oleiros e o Sagrado Corazón de Xesús de Castiñeiras. Os usuarios da Biblioteca de Vilagarcía, situada en Rei da Viña, preparan movilizacións para demandar unha mellora do servizo. Piden que se adapte ás necesidades dos estudantes e dos outros usuarios que acoden de cote ao lugar. Din que hai pouco espazo, escasos enchufes e que a wifi non funciona ben. Ademais da recollida de sinaturas, están a crear un calendario de protestas e levará unha moción ao vindeiro pleno. A Asociación Sachos á Rúa organiza en Ribeira unhas xornadas de tratamentos naturais contra pragas. Desenvolveránse os xoves 17, 24 e 31 deste mes, entre as 7 e as 9:30 no Centro Cultural O Fervedoiro. Os interesados poden inscribirse a través do teléfono 663 56 28181 no enderezo sachosarrua@gmail.com. O prezo é de 10 euros. O Concello de Vilanova e Coembes asinaron un convenio para a mellora da reciclaxe na localidade. Vaise instalar unha vintena de novos colectores amarelos e unha dúcia de azuis espallados por todo o Concello. Na vila tamén se van instalar outra decena de colectores de pilas grazas a outro acordo con Ecopilas. Neste caso estarán dispoñibles en locais públicos. O Noia Portus Apostoli afronta este sábado un partido vital para a súa permanencia. Recibirá a 6:15 da tarde no pabillón municipal o Colo-Colo de Zaragoza. Trátase dun rival directo co que está igualado a puntos. De levarse a vitoria, aumentarían as súas opcións de salvación. Nunha semana especialmente convulsa tras a marcha de Xuxe e Chao, xogadores os que o club decidiu rescindirlle o contrato. O Noia Portus Apostoli terá este sábado un partido vital de cara ás súas aspiracións de manter a categoría na división de prata do fútbol sala a nivel nacional. O equipo de Marlon Velasco recibirá a 6:15 da tarde no pabillón Agustín Mourís o Colo-Colo de Zaragoza. Equipo co que está igualado a puntos na parte baixa da clasificación. Después de la derrota del último partido de la primera vuelta aquí en casa contra Rivas, en un partido que era contra un rival directo, ¿no? Y en un enfrentamiento donde nos jugábamos mucho
Creo que el partido esta semana es sumamente importante y tenemos que ganar sí o sí, no hay otra posibilidad, o al menos a día de hoy no contemplamos otro escenario que no sea el de la victoria. Para este partido, o primeiro da segunda volta, o técnico catalán poderá contar xa con varias das súas novas incorporacións ao equipo. Unha delas, o peche Juan Pizarro, procedente do Jumilla Fútbol Sala, conta cunha ampla experiencia en Primeira División. Soy un jugador experimentado en esta categoría y en Primera División, y creo que eso le puede venir bien al equipo, porque por los resultados que he visto el equipo siempre suele adelantarse en el marcador y luego, pues por ciertas circunstancias, suelen dar la vuelta los rivales al marcador. Pues intentaremos dar experiencia, ayudar a la gente joven a todo lo que necesite y ayudar al equipo a lo que haga falta. O plantel noiés confía en poder acadar a vitoria esta fin de semana, nun encontro que agardan coa moral alta, á espera de cambiar a mala dinámica de resultados da primeira volta. O nivel de confianza está, eu creo que aumentando con respecto da primeira volta, porque na primeira volta como que non se olvidou moito do ano pasado, é como que había pensamentos anteriores. Este ano, coa chegada de nova plantilla, ahora son casi todos novos con distinto do ano pasado, os entrenamientos están sendo cada vez mellores, a plantilla está confiando máis en que sí que se pode conseguir o objetivo, e eu penso que vamos conseguir. La segunda vuelta delante de nuestra gente, que sabemos que es muy importante que acuda al pabellón, y nada, solo nos vale ganar. Están empatados con nosotros a punto y nosotros estamos a -5 de la salvación, y para conseguirla tenemos que ganar aquí este sábado en nuestra casa. Para este partido crucial, dende o club confían tamén no respaldo da afección local, unha afección que nunca os abandonou, pese aos malos resultados no que vai de tempada. 1, 2, 3, noia! Pausa para publicidade e imos coas noticias da cidade de Pontevedra.